Acompañarnos esta tarde ao inicio deste ciclo de conferencias que vai a ter lugar aos 3 primeiros martes deste mes de marzo. Quero presentarvos ao director de Covas, Carlos Elvés Veloso, que, aparte da dirección de Covas, é profesor na área de análisis matemático na Universidade de Vigo desde 1989. El vai a facer a apertura do ciclo e a presentación da mesa. Así que, cedo a palabra. Bos días a todos, boas tardes. O galego non é a miña lingua de comunicación normal. Podo falar galego, pero son un analfabeto. Disculpademe se cometo moitos erros falando de son de Mariño, pero non fui a escola en galego, non me manexo moi ben. Este é un ciclo que ten por objetivo discutir ou falar do mito do crecemento para concluir a conclusión da necesidade do decrecemento. É un ciclo de conferencias organizado pola Rede para o Crecemento. Non se escoita ben? Non se escoita ben? Non. A ver, así mellor? Un poquito. Pero achega un pouco. Achega. Aí. Bueno, eu dicía que vamos a discutir, vamos a falar do mito do crecemento ao decrecemento. O termo decrecemento ten connotacións o castelán, tamén o galego, derivado do latín negativo, de crecer, parece que é algo en contra de. Sin embargo, nestas alturas da sociedade, do desenvolvimento social do mundo, non sabemos se o crecemento con tasas positivas, non. Moitas veces se fala do crecemento exponencial. O crecemento exponencial é físicamente imposible. Físicamente imposible. Cando un crece a unha tasa exponencial calquera, sexa cal sea esa tasa exponencial calquera, o tempo é absolutamente finito. A célula divídese en dúas, cada unha delas en dúas, que a tasa é 2 elevado a n. A historia do xogador de xadrez nos conta que un camiñante chegou a unha muralla china con un tableiro de xadrez e as figuras e empezou a ensinar a xente a xogar a xadrez. Chegou aos oídos do emperador. O emperador falou con este camiñante, aprendendo a xogar a xadrez, fixo-se amigo del, pensou que o xadrez era o mellor xogo do mundo e quería compensar a este camiñante con un premio. E o camiñante pediulle algo aparentemente modesto. Dame un gran de trigo a poñer no primeiro casilla do tableiro. Despois duplica, no segundo 2, no terceiro 4, no 64 serían 2 elevado a 63. Pero son matemático. Perdón. 2 elevado a 63, que é un número moi fácil de escribir. 2 exponente 63. Non hai granos de trigo no mundo a chegar a cubrir o que sería o 63. O número de partículas atómicas, subatómicas, protones, neutrones, neutrinos no universo inteiro non chega a 10 elevado a 66. Podes buscar en Google. Crecimento exponencial? Imposible. Non existe. Crecemento. A economía ortodoxa, a macroeconomía ortodoxa é crecemento. A que tasa crecemos? O país vai ben, está crecendo un 2%.
Un 2%. Un 2% en poucos anos. É infinito. É infinito non é, pero é os gramos de trigo que hai no universo. Non se pode crecer infinitamente. Sin embargo, hai un montón de factores, e hoxe estamos no 17 de marzo, mañana é 8 de marzo, Día da Muller. Eu espero que quen aquí pense que os dereitos da muller non teñen que crecer. Claro. De crecemento depende de que? Hai que crecer en benestar, hai que crecer en sustentabilidade, hai que crecer en dereitos, hai que crecer en ética, hai que crecer en compromiso. Pero non se pode crecer en consumo. Hai que procurar o consumo sostible, hai que buscar o paradigma do decrecemento, comillas, económico, que eu traduzo por crecemento sostible. Estou aquí en calidade de director do Centro de Investigación de Covas. O Centro de Investigación de Covas é un centro interuniversitario nas áreas de Economía e Empresa que compartimos as 3 universidades públicas do sistema universitario galego. Pretendemos juntar o coñecemento, a eficacia, o mellor facer, unha das moitas áreas nas que os investigadores de Covas desenvolven o seu traballo é a área de decrecemento que lidera o meu colega Mario Pansera. Este ciclo de conferencias organizado polo Ateneo Atlántico xunto con o grupo de decrecemento de Mario Pansera e o Centro de Investigación de Covas ten este primeiro encontro que máis que unha conferencia ten que ser, penso que debe ser un intercambio de opinións ou de pareceres, unha charla entre xente interesada. Este primeiro evento teño o honor de haber sido convidado para facer a presentación. Están comigo Remedios Copa, que é a vicepresidenta da Rede para o Decrecemento Econavia Galicia o Bierzo, é membro da directiva do Ateneo Atlántico. Tamén está Begoña de Bernardo, enxeñera agrónoma, presidente da Véspera Granada e membro da AED polo Decrecemento. E tamén está Xoan Roldán, profesor de Economía Aplicada da Universidade de Santiago de Compostela, membro da Rede polo Decrecemento. Eles farán unha pequena introducción, espero que un pouco máis longa que fixen eu, disculpade que non teña que estar falando tanto, e despois esperamos que a xente interveña, que todos sintáramos, se podedes seguirnos con dereito a falar. Eu procurarei moderar na medida de mis capacidades este intercambio de ideas. Remedios, para que queres. Bueno, moitas gracias. En primeiro lugar, queremos agradecerlle á Facultade de Comercio. En primeiro lugar, queremos agradecerlle á Facultade de Comercio que nos cedese gentilmente este local para celebrar estas jornadas. Como me toca comenzar o ciclo, pois direivos que pretende con estes encontros tratar temas candentes que nos permitan comprender os cambios que estamos afrontando na actual situación de crise na que o quecemento global e os graves fenómenos climáticos que provoca o esgotamento dos combustibles fósiles e outros recursos tamén limitados do planeta, agravado todo elo pola guerra e as súas consecuencias, que tamén repercuten gravemente nos mencionados problemas
Entón, queremos facer, sobre todo nesta primeira sesión, unha introducción xenérica que nos sirva tamén de base de cara ao debate e o que se vai a desenvolver nas dúas mesas seguintes. Aínda que estamos nunha crise indiscutible que pon fin á abundancia e ao consumo desenfrenado e obriga a unha reducción da produción e un crecemento continuo que eran propios do paradigma capitalista, non é a nosa intención transmitir unha mensaxe catastrófica de que xa nada é posible. Todo o contrario, buscar información e fomentar o debate para buscar solucións participativas que permitan frear e reparar na medida do posible os danos causados ao planeta e que nos permitan tamén gestionar mellor os recursos de unha forma xusta e tamén sensata. Xa estamos entrando nun pos-crecemento, despois do crecemento continuo e da cultura do usar e tirar. Iso creo que xa é obvio para todos nós en moitos ámbitos que nos atopamos xa a diario. Estamos nesta encrucillada porque hai límites planetarios para a resiliencia e para a resiliencia da biosfera tamén. Segundo os datos científicos, superamos ese espazo seguro no que a biosfera podería recuperarse da acción humana e do consumo de recursos. A medida que traspasamos o limiar dos puntos de inflexión, a capacidade de resiliencia do planeta vaise reducindo. En esta situación na que nos atopamos, descoñécense os efectos que se poden desencadear e parece que van máis rápido do que científicamente se esperaba. Chegamos a esta situación porque non atendemos as advertencias e obxeccións que economistas e científicos fixeron xa dende finais dos anos 60 sobre a inviabilidade do crecemento continuo e a evidencia da existencia de recursos limitados no planeta. Últimamente, fai como unha semana, falaba Alicia Valero de que os recursos que son imprescindibles para o desenvolvemento industrial que se prevé, que mantemos e que se prevé, carece xa de 16 elementos, sin contar o das enerxías fósiles, é dicir, que son recursos cada vez máis esgotados e cada vez descúbrese que é maior o número deles que xa está con existencias moi limitadas. O propio Clube de Roma, entidade nada sospeitosa de ser anticapitalista, xa advertía dos perigos ambientais e nun informe emitido no 1972 falaba sobre os límites necesarios para o desenvolvemento e a expansión continua. Un informe ao que seguiron moitos outros, que tampouco se lle fixo caso, e que alertaban sobre as consecuencias de que ninguén aborde seriamente os problemas do planeta. Abordalos no seu conxunto, claro está. E que todo o mundo está a explotar e malgastar os recursos buscando conseguir a maior porción posible en un tempo récord. Así foron saqueados os recursos depredando bens comuns que pertencen a todo o conxunto da humanidade. Neste momento, a sobreexplotación de materias primas, o esgotamento dos recursos non renovables, o deterioro da capa de ozono, o efecto invernadoiro, o desxeo dos casquetes polares, a desertización agravada pola deforestación e a perda da biodiversidade do planeta son efectos que afectan a nosa saúde e tamén a nosa calidade de vida e poñen en risco a nosa propia supervivencia como especie. Por todo o anterior, as comprobacións difundidas polos científicos, agravadas pola guerra, sitúannos na fronteira do poscrecemento e na urxente necesidade de darlle a volta a esta realidade e de apostar por crear un futuro sostible, satisfactorio e posible para nós e para o resto das especies e tamén para as xeracións futuras. E aquí entraríamos no círculo virtuoso da contracción serena, que son as 8 regras, as 8 R's de Latouche, que vos expoñerá máis amplamente a miña compañeira Begoña. Na etapa na que estamos, levándonos do crecemento ao poscrecemento e a un descenso paulatino,
inseparable da xustiza social e ambiental, porque a propia natureza non é un concepto de crecemento infinito, como moi ben decía tamén Carlos, é incontrolable, nel só o cancro e os virus medran sen control, e se non se detenen, ambos son mortais. Por iso, hai que falar dunha contracción serena, paulatina e equilibrada, que preserve a vida sen deixar de ter unha boa vida. A teoría do decrecemento, da que se considera o pai o economista e filósofo Serge Latouche, fálanos dun crecemento suave e harmónico, que permite a equidade e a xustiza no consumo e unha vida máis relaxada e feliz, con tempo para o lecer e a cultura, o desenvolvemento persoal, a nosa creatividade, o noso goce de empatía e do cariño, do cuidado e das vivencias cos nosos iguais, tanto na familia como na comunidade. Non necesitamos tantas cousas materiais para ser verdadeiramente felices. Pensemos nese outro mundo posible que non ten por que ser negativo. Latouche ponnos o exemplo do caracol. A súa cuncha medra en espiral a un ritmo que lle permite transportar o seu peso e ao mesmo tempo proporcionalle a protección necesaria. Non obstante, o seu crecemento chega a un punto no que queda selado e xa non medra, porque de seguir medrando impediría que se mova o caracol e provocaría a súa morte. Como vamos a interpelarnos uns aos outros e vamos a ter unha participación activa tanto dentro dos membros da mesa como con vostedes, a continuación paso a palabra a Begoña de Bernardo, que lles explicará as razóns polas que se creou a Rede para o Decrecemento do Eu Navio Bierzo e os principios do seu funcionamento. Hola, boas tardes. Bueno, pois eu vou facer brevemente unha exposición que fai referencia ao que é o decrecemento e por que é necesario, tamén enlazar con o que é a Rede para o Decrecemento e os seus principios de funcionamento. Este ciclo de conferencias titúlase Do mito do crecemento ao decrecemento. Un mito, a palabra mito ven do grego, significa un relato, un conto. Tradicionalmente, os mitos foron construtos dos povos para explicar fenómenos, para dar resposta a cuestións inexplicables. Cando non sabemos por que suceden as cousas, pois buscamos explicacións no mundo dos mitos, no mundo da maxia, no mundo da religión, na fe. Entón, cando non se sabe por que trona, pois buscase a explicación. Os mitos teñen carácter de verdade, asúmense como verdade, son un acto de fe. E por que falamos do mito do crecemento? Pois falamos do mito do crecemento no senso de que é aceptado tanto o crecemento como a palabra progreso é aceptado sin máis, sin cuestionarlo. Acéptase como bon per se. Crecer é necesario na sociedade, no sistema económico no que vivimos, é unha condición imprescindible, é necesaria. E ese crecemento non se cuestiona. Todo o tempo nos están dicindo que temos que volver á senda do crecemento económico. Evidentemente, quero contextualizar aquí, cando falamos de decrecemento ou decrecemento, estamos referíndonos ao crecemento da economía ou ao decrecemento da economía. Entón, que problemas ten? Ese crecemento suele medirse con unha ratio que é o Produto Interior Bruto, o PIB, o crecemento do PIB. Entón, que problemas encontramos ao longo do tempo nesta cuestión de medir o benestar dunha sociedade en relación ao crecemento económico exclusivamente? Bueno, pois, por exemplo,
que só ten valor aquilo que ten prezo de mercado, aquilo que se mercantiliza. Só se lle concede valor a aquilo que se compra e se vende no mercado. Só ten valor, por lo tanto, que é obxecto dunha transacción. Por eso, cando eu pago por os cuidados, eses cuidados teñen valor, pero cando se fan os cuidados dentro dos domicilios, dentro das casas, non teñen valor para o mercado. Só importa o beneficio, non a satisfacción de necesidades. O que importa é o beneficio económico, o beneficio empresarial. Por eso nos encontramos con unha enorme cantidade de produtos de consumo, de bens de consumo, que non son imprescindibles para a vida, non son imprescindibles para ter unha vida boa, para satisfacer as necesidades humanas, ou incluso que poden ser perniciosos para a saúde. Como non se teñen en conta as necesidades das persoas nin dos seres vivos en xeral, pois tampouco se teñen en conta as externalidades que o proceso económico xenera, as externalidades do proceso productivo, como son a contaminación, ou o esgotamento de materias primas, o esgotamento de recursos, ou o espolio dos territorios, ou as condicións moitas veces de quasi esclavitude, de traballadores e traballadoras. Non se ten en conta tampouco as diferencias sociais, as injusticias sociais entre as persoas dunha mesma sociedade ou entre as distintas zonas do mundo. Non se ten en consideración o benestar das persoas de outros lugares, de onde ao mellor estamos expoliando recursos para manter o noso estado de benestar, que se sustenta moitas veces no malestar de outras persoas. E, por suposto, non se ten en conta a aniquilación de ecosistemas, a aniquilación de outros seres vivos, que se traduce, como decía Remedios, na perda de biodiversidade, que é unha cuestión verdadeiramente grave, tanto ou máis que o cambio climático. Calquera problema dentro deste sistema económico, dentro deste paradigma económico, é visto como unha oportunidade de negocio. E aquí un exemplo moi claro é o cambio climático. O cambio climático, o sistema económico no que vivimos, trata como a calquera outra cousa, trata como unha oportunidade de negocio. Que imos ter que cambiar, que imos ter que facer para mitigar, para facer fronte ao cambio climático. E entón isto é moi perverso, porque este sistema que nos trouxo hasta aquí é moi difícil que é o sistema que nos causou todos estes problemas. É moi difícil que dentro deste paradigma económico, no que prima por encima de todo a ganancia, o beneficio económico, é moi difícil que resolva estes problemas, porque é precisamente esa característica intrínseca a que nos está a causar moitos destes problemas. Entón, o decrecemento, que eu diría decrecemento con mayúscula, explicarei por que digo decrecemento con mayúscula. Actualmente, claro, hai moita xente que di estamos en decrecemento, estamos decrecendo, porque estamos empeorando a economía, empeora no sentido de que temos menos recursos, de que temos menos disponibilidade de certas cuestións. Vale, ese non é a teoría do decrecemento. O decrecemento con mayúsculas xorde como resposta aos problemas xerados por este crecemento exponencial infinito, que sí foi un crecemento exponencial e, de feito, na segunda metade do século XX, ademais, experimentou unha aceleración enorme, é dicir, o crecemento exponencial é o que ten, que nas súas últimas fases experimenta unha aceleración brutal. Entón, o decrecemento xorde precisamente como resposta aos problemas xerados por ese crecemento. E é
unha proposta política que persigue sair deste paradigma. Evidentemente non podemos aplicar políticas decrecentistas dentro deste paradigma económico. Temos que salirnos dele. E deso é do que trata o decrecemento. Temos que salir deste paradigma socioeconómico, porque é inviable, porque dentro del eu, desde logo, penso que non temos solución. Ni siquiera cando se fala de eficiencia, de aforro, de economía circular, etc. Todo iso está moi ben, pero temos que salirnos deste paradigma económico e construir unha sociedade próspera e ecolóxicamente sustentable, pero verdadeiramente sustentable e socialmente xusta. Socialmente xusta, porque pois a mí pareceme aberrante que o noso benestar este sustentado no malestar de outras poboacións, de outras persoas. E ademais de parecerme aberrante é que me parece que eso tampouco se sustenta a longo prazo. De feito, pois creo que estamos vivindo pois guerras polos últimos recursos, estamos vivindo xa migracións masivas, e que ao final eso, se pretendemos seguir expoliando outras zonas do mundo, ao final eso volverase contra nós tamén. Entón, temos para o decrecemento que propón é que pensemos en construir unha sociedade que pense en satisfacer as necesidades das persoas máis que as necesidades do mercado dentro dos límites da biosfera, porque claro, neste momento temos un problema de que vivimos nun mundo finito de recursos limitados, e isto xa é evidente, e que vivimos ao mesmo tempo nun sistema económico que necesita recursos ilimitados para seguir crecendo. Tamén dentro do desenvolvemento sustentable, do crecemento sustentable, se necesitan recursos ilimitados. Dentro dos límites da biosfera, pois, e priorizando o que é fundamental para unha vida digna, e repartindo os recursos. De algún xeito, o decrecemento sigue os principios da permacultura: cuidar das persoas, cuidar da terra e repartir os recursos. A veces dice que sería máis apropiado utilizar a palabra acrecemento por similitude coa palabra ateísmo, porque busca pois salir da fe no crecemento da religión, do crecemento do progreso. Evidentemente, cando falamos de decrecemento, falamos do decrecemento da esfera material da economía. Non falamos do decrecemento dos dereitos, nin do decrecemento do ocio, nin do decrecemento, claro, como decía antes Carlos, hai cousas que teñen que seguir crecendo, por suposto. Seguro que todas e todos nós desexaríamos que medrase o noso tempo libre, o tempo que podemos dedicar á familia, que medrasen, que non decrecesen as nosas prestacións sociais, que non decrecesen as nosas prestacións sanitarias. Precisamente deso se trata, pero de facto o que estamos a vivir neste momento, neste paradigma económico de crecemento, o que estamos a vivir e a ver é que son esas cousas as que están decrecendo. Os nosos dereitos como cidadáns, as nosas prestacións sanitarias, o que se dedica á protección social. Neste paradigma, iso está decrecendo. E deso se trata precisamente, de que esas cousas non decrezan. O decrecemento busca mellorar a calidade de vida de todas as persoas, pero sin destruir os ecosistemas que sustentan esa vida. O decrecemento non é recesión, nin depresión. En realidade, esta sociedade o que fai é aumentar a desigualdade. Estamos vendo desde que empezou a crise de 2008,
somos máis pobres as persoas do común e son máis ricas as grandes empresas, porque as grandes empresas da banca, das enerxéticas, verdad que siguen todos os anos aumentando beneficios e engordando as súas contas de resultados. Quenes somos máis pobres, quenes decrecemos somos as persoas. Polo tanto, o decrecemento do que se trata é de darlle a volta a eso, de pilotar esta transición socioecolóxica e enerxética. É evidente que é necesaria, xa é incuestionable que temos que facer unha transición enerxética e socioeconómica, pero esta transición o que queremos é que a pilotemos as persoas ao noso favor e non as empresas e non o gran capital, porque estamos asistindo precisamente a unha transición que está pilotada por eles e que sigue expoliando, acaparando, arrasando os territorios e comprometendo o que nos vai facer falta no futuro. Vou xa pasar hace tempo, non? Vale. Bueno, en canto ás serras do decrecemento, que é o que me falta. As serras do decrecemento, pois, reducción, necesitamos reducir a esfera material da economía. Necesitamos, claro, reutilizar e reciclar. Tamén relocalizar os preciosos consumos, reruralizar, redistribuir a riqueza, reevaluar, volver a dar valor ao que realmente o ten, reconceptualizar. Xa o hecho. Gracias, Fernanda. Xoan Bundal nos explicará a situación dos combustibles fósiles e a súa influencia no cambio climático e as consecuencias económicas. Xoan, a palabra. Muy bien, muchas gracias. Gracias a las personas que organizan este ciclo por convidarme, por convidarnos a estar aquí falando deste tema. Bueno, xa se comentaron bastantes cosas sobre o que é o decrecemento e como se debe entender o decrecemento. Eu tamén vou a falar un poquinho máis, pero centrándome na cuestión da base material e a base enerxética da nosa economía. E, bueno, explicarei tamén moi brevemente, porque unha persoa como a min que ven do mundo da economía chega a esta cuestión do decrecemento e porque ve a necesidade do decrecemento. Pois, precisamente, se chego aquí é porque no meu traballo, bueno, desde hai tempo veño desenvolvendo estudo e investigación sobre o ámbito enerxético, sobre os recursos naturais. Teño a fortuna tamén de colaborar con outras persoas que tamén traballan neste campo, no ámbito da economía, pero tamén en outros campos do saber, por exemplo, no ámbito da física, onde hai moita xente que se dedica ao estudo tamén da enerxía, e comigo teño a fortuna de traballar e colaborar con eles e de aprender tamén desas persoas. Entón, bueno, digamos, de todo esa análise ao longo do tempo, pois un acaba vendo cales son as limitacións que existen para seguir funcionando como vimos funcionando no uso de materiais e enerxía unhas economías como as nosas, non? E como esas limitacións nos acaban tamén levando a ver que propostas como as que os teóricos do decrecemento defenden pois son bastante consecuentes precisamente con estas limitacións. Quizá esa palabra ten esa connotación negativa que nos decía Carlos Herresa ao comenzo na presentación, pero é intencionada. É intencionada mesmo polos teóricos franceses do crecemento que digamos, introducen esta palabra e que eles mesmos, con Charlatouche ou outros teóricos franceses, falan de que esa palabra utilizan como unha palabra obús
din eles, non? É dicir, o que queremos é ir ao centro de flotación do mito, do crecemento, é dicir, cando temos asentado tanto a idea de que o crecemento é necesario e non se pode tocar, pois a mellor é que pararse a reflexionar tamén de cales son os problemas derivados dese crecemento e contra esa forma de pensar a veces pois non hai máis que poñer de frente unha parede ante a que se pare un e se poña a pensar e poñer diante das persoas que teñen que defenden ese mito unha palabra que parece decir o contrario. Ti me falas de crecer, eu vou falar de decrecer, pois polo menos quizáis te pares e podamos falar da cuestión. Lóxicamente decrecer é algo máis complexo que o que pode parecer a simple vista a palabra, e como comentou Begoña Bernardo, pois ten detrás toda unha serie de propostas, non? E por iso, sobre esas propostas, pois tamén compré con esa reflexión. Me decía eu que chego aquí un pouco falando da base material e enerxética. Vou a comentar moi rapidamente cual é a situación enerxética a nivel mundial e por que precisamente desta situación quizás deberíamos pensar que a necesidade de cambiar este modelo enerxético para outro modelo enerxético menos que necesite de menos cantidad de enerxía é unha urxencia. Bueno, na actualidade estamos nunha sociedade, nas sociedades actuais estamos consumindo máis enerxía que nunca na historia da humanidade. Nunca se consumiu tanta enerxía, tamén é certo que non houve tantas persoas no mundo, pero non consumimos máis enerxía simplemente porque haxa máis persoas, sino que tamén os consumos per cápita foron elevándose ao longo do tempo. Ben é certo que non todo o mundo consume por igual, é dicir, sigue habendo grandes diferenzas nos consumos per cápita que se dan entre uns países e outros. Hai países que consumen por persoas 6, 7, 10, 20 veces máis que a mellor os habitantes de outros países, non? E isto tamén hai que ter en conta porque a hora de ver quen é responsable a mellor deste consumo enerxético, que formas de vida son as responsables deste modelo enerxético, tamén nos debería levar a esa reflexión. Ademais de consumir moita enerxía, estamos consumindo unha enerxía que é fundamentalmente fósil, de orixe fósil. Hai tres patas no consumo enerxético mundial, que son o carbón, o petróleo e o gas natural. O carbón, que xa se ven utilizando, bueno, comeza a utilizarse cada vez máis desde finais do século XVIII, pero sobre todo ten un impulso grande durante o século XIX e tamén o século XX. O petróleo, que sobre todo ten a grande expansión na segunda metade do século XX en diante, e o gas natural, que é un pouco posterior. De todas formas, estas tres fontes enerxéticas que hoxe constituen a base do noso consumo enerxético son aproximadamente 82 ou 83% de toda a enerxía que consumimos no mundo. Se lle sumamos a esta outra enerxía de orixe non renovable como enerxía nuclear, chegaríamos a un 87%. O 13% restante é o que chamamos enerxías renovables, que se dividen aproximadamente en dous grupos. Dese 13%, a metade é enerxía que procede da explotación dos ríos, é dicir, aproveitamento hidroeléctrico dos ríos, e a outra metade dese 13% son todas as outras enerxías chamadas renovables. Absolutamente todas, en conxunto, suporían tamén sobre un 6,5%. Esta é, digamos, a media a nivel mundial, pero tamén hai diversencia dos lugares a outros. Hai zonas do mundo nas que as enerxías fósiles, como digo, que están en torno ao 83%, poden chegar a supoñer o 90% ou casi o 100% de toda a enerxía que se utiliza nese territorio. Por exemplo, se pensamos en Oriente Medio, pois é así, e, bueno, tamén parte lógico, porque teñen eses recursos, pero, bueno, se miramos outros lugares do mundo, como Asia Pacífico ou Norteamérica, etc., pois nos vamos a encontrar tamén con valores moi altos. En estes momentos, o país que máis enerxía está consumindo en conxunto
China, algo máis da cuarta parte da enerxía que se consume no planeta China. Isto é así desde hai non tantísimos anos, desprazou do primeiro posto hai uns anos a Estados Unidos, que agora ocupa o segundo lugar, e ten que ver tamén coa propia expansión económica de China e os modelos económicos que se foron desenvolvendo en China nos últimos tempos. Xunto China, Estados Unidos, India e Rusia, eses 4 países supoñen máis do 50% de toda a enerxía que se consume no planeta. É dicir, hai unha concentración importante do consumo enerxético en determinadas zonas, si ben é certo que o crecemento no consumo enerxético a nivel mundial se debe sobre todo por unha parte ao crecemento que se está dando en China, pero tamén en Estados Unidos e na India. Estados Unidos sigue aumentando nos últimos tempos o seu consumo enerxético, como decíamos, está no segundo posto. En lo que levamos de século XXI só houbo 2 anos nos que houbo caída no consumo enerxético mundial. Un no ano 2008, crise, e outro co COVID. É dicir, só 2 crises foron as que conseguiron reducir o consumo enerxético mundial. Ninguna política implementada por ningún país do mundo, por conxunto dos países do mundo nos outros anos conseguiron reducir a demanda mundial. Tuvo que pararse o mundo para reducir o consumo enerxético. Isto xa nos di un pouco do fracaso nas medidas que se van tomando para, bueno, antes se falaba de eficiencia enerxética, de ahorro enerxético, pero que ao final vemos que acaban non tendo tan bons resultados como pensaríamos. Desde os anos 50, desde a metade do século XX en diante, ou sea, despois da Segunda Guerra Mundial, o consumo enerxético mundial multiplicouse por máis de 5, por 5,5 máis ou menos. É dicir, estamos falando que en un período duns 70 anos estamos ante un crecimento vertiginoso, nunca visto, do consumo enerxético mundial. Seguir en este ritmo é imposible. Antes se comentaba que hai límites físicos, o sea, un límite físico, sobre todo cando falamos de, bueno, para calquera tipo de enerxía, pero se falamos das enerxías fósiles, nos encontramos claramente con un límite físico, é dicir, os recursos son os que son, e o petróleo que está baixo terra, o gas que está baixo terra, e o carbón que está baixo terra, que por certo, casi todo o que hai xa sabemos onde está, o sea, non é que non saibamos sitios onde está, estamos buscando xa o petróleo, por exemplo, nos fondos mariños, pero cada vez temos que meternos máis mar adentro para conseguir chegar a ese petróleo e a maiores profundidades por debaixo dos fondos mariños, o cual fai encarecer muitísimo a extracción do petróleo, técnicamente cada vez máis complexo, e por lo tanto encarecer todos os procesos para conseguir cantidades de petróleo que tampouco son tan importantes. Hai límites claramente físicos e, ademais, por ser enerxías fósiles, cada vez que nos queimamos petróleo, carbón ou gas natural, da igual o uso que fagamos deles, o que estamos facendo é impedindo que se poida usar no futuro, que non hai forma de recuperar esas enerxías, porque, aunque en la que o primeiro principio da termodinámica nos diga que a enerxía non se crea ni se destrue, é certo que físicamente non se destrue, pero como nos di a segunda lei da termodinámica, o tipo de termodinámica, lei de entropía, a enerxía disípase, é dicir, pasa a ser unha enerxía disponible, é constante no universo, pero para nós é como se perdera. Así que nós estamos queimando enerxía en cantidades inxentes e esa enerxía, o que estamos perdendo a posibilidad de volver a utilizar. Frente a esta situación na que estamos, nos encontramos ademais con outros problemas. Un, que xa se ven anunciando desde hai uns anos, que é ter alcanzado o teito de extracción do petróleo convencional. Que quere dicir isto? Antes comentaba que a vez é máis difícil conseguir petróleo en novos lugares. Ben, o petróleo convencional, que podemos dicir que é o petróleo toda a vida, o petróleo de maior calidade, o que ten o maior contido enerxético por tonelada, ese petróleo desde o ano aproximadamente 2007-2008
non teñen aumentado as extraccións do mesmo, sino que o que está ocurrindo, e así xa nos lo anuncia a Axencia Internacional da Enerxía desde o ano 2011 en diante, estamos ante unha incapacidade para aumentar ese petróleo non convencional. Eso significa que cada vez se acude máis a outros tipos de petróleo, como son os petróleos ultrapesados ou a técnicas de extracción de petróleo, como son o fracking ou as áreas bituminosas, etc., que é un petróleo de peor calidade, con menor densidade enerxética, e iso significa que a cantidade de petróleo que realmente sirve para utilizar é moito menor, o contido enerxético moito menor que o que temos no petróleo non convencional. Ademais, eses outros petróleos non convencionais teñen resolvido en parte a parálise na extracción do petróleo convencional, pero é un éxito pouco duradeiro, como xa se comenzou a ver en distintos momentos. O certo é que esos feitos de extracción do petróleo convencional se teñen observado en prácticamente todos os países, ou gran parte dos países exportadores ou produtores de petróleo. Como cada vez estamos indo a petróleos de peor calidade, de peor densidade enerxética, e ademais imos a lugares para extraer o petróleo que cada vez son máis complexos e que hai que facer un maior esforzo para a súa extracción, o que tamén está ocurrindo é que están caendo as tasas de retorno enerxético. Que é isto da tasa de retorno enerxético? Bueno, a tasa de retorno enerxético é, imaginemos, nos para extraer petróleo temos que gastar enerxía, temos que utilizar enerxía. Imaginemos que nos, por cada tonelada de petróleo que gastamos, sacamos 100 toneladas de petróleo. Podemos decir, bueno, vale a pena, non? Consumimos unha tonelada de petróleo, pero a cambio sacamos 100, por lo tanto, temos unha tasa de retorno enerxético de 100, isto é maravilloso, non? Bueno, pois as tasas de retorno enerxético se teñen reducido moi drásticamente. Nos anos 30, as tasas de retorno enerxético estaban aproximadamente en eses valores, unha tasa de retorno de 100 aproximadamente, pero teñense reducido de forma considerable, non? Por exemplo, nos anos 50 xa estamos en tasas de retorno enerxético de 60, é dicir, por cada tonelada que gastábamos conseguíamos 60, pero é que desde os anos 70 estamos con tasas de retorno enerxético en moitos lugares que están xa por debaixo de 20 ou por debaixo de 10, incluso en algúns lugares chegando a 5. Eso quere decir que realmente a rendibilidade é moito menor porque a cantidad de enerxía que nos conseguimos a cambio da que utilizamos é menor. Eso ten consecuencias en varios aspectos. Hai que pensar que quen está extraendo ese petróleo son multinacionais, son compañías que se dedican a este negocio, un dos maiores negocios do mundo, se dedican a isto, e os datos que temos dos últimos anos nos din que as tasas de retorno enerxético para as 30 maiores empresas no negocio do petróleo está en torno a 11-12. Iso é unha tasa de retorno enerxético moi baixa, pero que hai moitas das empresas que se están aproximando a tasas de retorno enerxético de 5. Por que o de 5 pode ser un problema? Bueno, porque según algúns analistas, unha tasa de retorno enerxético de 5 pode significar a diferencia entre extraer petróleo e non extraerlo. Hai que pensar que desde que sabemos que hai petróleo en un sitio hasta que ese petróleo se pon no mercado pode pasar máis de 10 anos. Se unha empresa ten que facer un investimento grande para extraer o petróleo e non sabe cal é a situación que vai haber dentro de 10 anos, posiblemente o que faga é buscar o negocio en outro lado. É dicir, pode ser ese momento en que moitas empresas decidan non facer investimentos e, por lo tanto, non é que o petróleo se bote, simplemente se deixará de extraer. Así que temos un problema a maiores. De feito, algúns indicios nos están dicindo que os investimentos se están reducindo de forma considerable. Por exemplo, entre o 2014 e o 2015, os investimentos nas empresas petrolíferas caeron un 25%. Entre o 2015 e o
2016 un 22%. Mantivéronse bastante estables durante varios anos, pero a partir do 2020 caeron 17 e no 2021 volveron a caer os investimentos. É dicir, hai moitas empresas petrolíferas que están reducindo o seu nivel de investimentos. Menos investimentos agora e menos petróleo no futuro. Seguramente están xa vendo isto que simplemente mirando as estatísticas se pode observar, que temos un problema. Xa tiñamos máis problemas, que ademais de todo isto, os combustibles fósiles son a principal fonte de xeración de gases de efecto invernadero. É dicir, é que, aínda que tivésemos eses combustibles fósiles, seguiríamos tendo un problema, porque a súa combustión o que nos está arrastrando é a poñer en perigo a vida no planeta. Entón, xa non é que teñamos o problema da escaseza, temos o problema de que seguir utilizando o petróleo como viñamos facendo é un problema. E se isto vale para o petróleo, vale para o carbón e vale para o gas natural tamén. De feito, incluso a propia Axencia Internacional de Enerxía, que tampouco é nada suspeitosa, que é a organización enerxética da OCDE, dos países máis ricos do planeta, apuntan que para reducir as emisións de gases de efecto invernadoiro, para que no ano 2050 realmente foran efectivas, habería que reducir de forma drástica o consumo de combustibles fósiles. E só deixo, porque tamén me paso do tempo, e deixamos que nos pedís a tempo para o coloquio, só deixo un apunte final. E agora chegou a invasión de Ucrania. É dicir, se todo isto era un problema, pois no noso contexto máis próximo temos a guerra de Ucrania. Realmente, Ucrania o que desvela é un problema, non crea un problema. O sea, desvela un problema. O problema xa o tiñamos. Pero o problema da dependencia enerxética brutal que ten, en este caso, a Unión Europea, xa viña de antes. A dependencia enerxética da Unión Europea no caso do petróleo é superior ao 95% e no caso do gas natural ronda o 90%. É dicir, ese problema xa o tiñamos. Agora o que nos encontramos que ademais unha parte importante desa dependencia depende, para a redundancia, das importacións que se viñan facendo e se siguen facendo de Rusia. O problema xa non é que si siguen vindo de Rusia ou non, é que non van poder vir de outro sitio. E por iso mesmo a propia Axencia Internacional da Enerxía, unha das solucións, e volvo a decir, esta Axencia Internacional da Enerxía e da OCDE, unha das solucións que dá a resolver o problema do abastecemento deste petróleo e gas natural que ven de Rusia é que aproximadamente para, aparte de buscar almacenar petróleo, gas natural, etc., para telo en almacén, buscar novos suministradores, etc., pois o que ven a decir é que a demanda enerxética da Unión Europea de estas fontes debería reducirse, como digo, para non depender tanto de Rusia, entre un 25 e un 30%. E ao mellor algún se preocupa se temos que decrecer ou non. A cuestión é que se temos que decrecer na forma en como con letras grandes, como decía Begoña, deberíamos ser todas as sociedades que participásemos e pensásemos que sociedade queremos e como debemos construir esa nova sociedade. O problema que temos é que non la van a construir sin que podamos decidir e onde si vamos a topar reducción en moitos aspectos que non son os que defende o decrecemento, pero que si defenden a mellor outros intereses. Moitas gracias. A propósito, vamos a empezar esto que había planteado, pues como aquí no hay una mesa redonda, está una mesa que nos separa de vosotros, esto estaba planteado entre nosotros y luego abierto también a vosotros.
Entonces, aunque esto incomoda un poco y rompe mucho la dinámica, porque es una barrera que es... casi voy a empezar con unas cuantas preguntas que podemos responder todos los de la mesa y luego podéis también opinar sobre ello. Empezaría planteándote, Juan, puesto que acabas de hablar de la energía, y teniendo en cuenta que aunque quisiéramos seguir utilizando las energías fósiles contaminantes, pues el cenit del petróleo ya se produjo en el 2005, el del uranio en 2016, el del carbón se situaba en 2014, el del gas hablaban de 2025 y el de todo el mix de energías entre 2018 y 2020, ¿no? Y que el gas, eso también, entre 2024 y 2025 tendrá también su escasez. Entonces, puesto que eres el experto en el tema de la energía y has mencionado también la guerra de Ucrania, que tiene, pues eso, muchas connotaciones que inciden en ello y en el condicionamiento del desarrollo económico de Europa y de todos, y hasta en la suministración de alimentos. Yo preguntaría si puede la guerra de Ucrania suponer un impulso a la transición de la energía fósil a la verde, y en ese caso, ¿cómo estimas que debería ser o con qué requisitos, qué cronograma para desarrollar energías alternativas? Y bueno, y luego pues más cuestiones, por ejemplo, sobre el coche eléctrico, que también podéis hacer apuntes los demás miembros de la mesa, que no solo Juan. Le preguntaría también después a Carlos qué alternativas que no sean decrecentistas puede haber frente a toda esta situación en la que nos encontramos, si es que hay alguna que pueda prescindir del decrecimiento. Y después a Begoña le preguntaremos también unas cuantas cosas. Pois comenzo. Ben, o primeiro era sobre a guerra de Ucrania, se isto facilitaba, non, a transición, non sei. Vai impulsar algúns cambios, evidentemente, porque obligadamente a Unión Europea ten que responder menos do que parece. Digo menos do que parece porque se escoitamos as declaracións que se dan por aí, parece que xa non estamos nin importando gas, nin importando petróleo, etc. E sigue fluindo gas e petróleo cara a Unión Europea desde Rusia, certo que se están buscando vías, pero bueno, ni todo suministro por gasoducto, perdón, por barcos gaseiros que prometió Estados Unidos e que se busca tamén que veñan de outros lugares, é capaz de fornecer de todo o que viña por gasoducto desde Rusia e co petróleo por lo mesmo, non? E por lo tanto síguese comprando gas e síguese comprando petróleo en cantidades moi importantes. Pero sí, digamos que o problema este, que como digo, se revela, pero que non é novo, porque o problema xa o tiñemos aí, vai a servir de acicate para impulsar determinadas políticas que xa existían, pero que agora van a impulsarse seguramente con menos, reducindo controles sobre as mesmas, que é a expansión de formas de obtención de enerxía en base a algunhas enerxías renovables, como pode ser a enerxía eólica, claramente, pero incluso e contradictoriamente coa recuperación posible do uso do carbón, é dicir, de ser adalid a Unión Europea da defensa da reducción do uso do carbón para a obtención de enerxía eléctrica. Xa estivemos vendo como en algúns momentos en este último ano en distintos países se volvió a tirar do carbón para producir electricidade. É dicir, como a man defendemos unha cousa, co outra man estamos defendendo a contraria, non? E ainda que exista esta contradicción, este paradoxo, o certo é que se vai
utilizar un tipo de argumento ou outro posiblemente para utilizar calquera fonte enerxética. A verdade é que se non se quere cambiar de modelo económico, se non se quere cambiar nada no modelo económico, e o certo é que non se están dando demasiados pasos para cambiar ese modelo económico traga enerxía, demanda enerxía, e o modelo de crecemento económico demanda cada vez máis enerxía. E, por lo tanto, se vai a mobilizar a calquer tipo de fonte da que sexa posible obter enerxía, sexan renovables ou sexan non renovables. Pero iso non é unha transición enerxética a que se nos está dicindo. E, ademais, eliminando certas trabas, bueno, non trabas, non vou utilizar a mesma linguaxe que utilizan as empresas, efectos, controis e garantías que existían para que os proxectos que se queren desenvolver realmente vayan en beneficio do conxunto da sociedade e non só en beneficio de determinadas empresas que ademais funcionan en régimen oligopólico e cada vez con menos controis, non? Bueno, se van a dar, como se está vendo tamén, para adiante a moitos proxectos sin que haxa ese tipo de garantías. Hai que aproveitar o momento, e as empresas saben aproveitar o momento, saben que agora é o momento de levar para adiante estes proxectos antes de que cambie a situación e a alarma que agora se creou desapareza ou aminore ou se transforme en outra cousa, non? E falabas de enerxías verdes. Claro, hai que ter cuidado co verde, non? Porque a veces reverdecemos as cousas poñéndolle calificativo e de verde teñen pouco, non? Por exemplo, agora tamén se nos fala de hidróxeno verde, non? Bueno, a ver, primeiro, o hidróxeno non é unha fonte enerxética. Iso é unha das cousas que hai que decir. E non é unha fonte enerxética renovable. Por lo tanto, non podemos decir que é verde, si lle queremos chamar verde ao renovable. O hidróxeno é un vector enerxético, é dicir, o que é unha enerxía secundaria, non é unha enerxía primaria, non é unha fonte de enerxía primaria. O hidróxeno que temos que facer é a partir de outras fontes enerxéticas, sexan non renovables ou renovables, pois se utilizamos auga ou se utilizamos hidrocarburos, pois obter o hidróxeno de aí, non? Depois obter o seu aproveitamento. Pode ser unha fórmula que xa levamos experimentando algunhas empresas para almacenar enerxía, por exemplo, aproveitando algunhas centrais hidroeléctricas ou centrais eólicas nos momentos en que non hai tanta demanda eléctrica para, con iso, facer ese aproveitamento do hidróxeno e despois queimar o hidróxeno, etc. Pero, insisto, non é en si mesmo unha fonte de enerxía primaria, que temos que ter de base outra fonte enerxética. E en ese sentido non é... Claro, depende de onde sacamos o hidróxeno. Se o hidróxeno sacamos dos hidrocarburos, un pouco verde, é dicir, podemos sacar hidróxeno de aí, claro que podemos sacar, pero, bueno, verde. Entón, e mesmo incluso dentro das enerxías, das chamadas enerxías renovables, non todas son iguais, non? Porque a biomasa é unha enerxía renovable en senso estricto, pero que ten as súas restriccións, é dicir, a regeneración natural se necesita para esa biomasa, e cambio as outras enerxías renovables son enerxías de carácter continuo que dependen de outras cousas, non? Pero que tamén teñen o seu impacto ambiental, é dicir, depende como se faga, e as cousas dependen como se faga. Nós podemos aproveitar a enerxía eólica, a enerxía continua, que en si mesma, se comparamos coa combustión do petróleo, carbón, etc., pois é infinitamente mellor, pero se para ter esa enerxía eólica destrozamos un ecosistema que sexa único, e entón, bueno, estamos facendo un aproveitamento dunha fonte enerxética que en si mesma é mellor que outras, pero estamos facendo mal. A mellor se podría facer de outra maneira. Que ocorre? Que como partimos dun modelo enerxético centralizado de grandes empresas, multinacionais, etc., o que vamos a grandes complexos enerxéticos e non a mellor a buscar autoabastecementos enerxéticos con modelos máis adaptados ao territorio, a pequenos núcleos, a comunidades de vivendas, etc. Hai moitas formas de moitos
modelos de facer o aproveitamento das enerxías renovables. É ese o que se vai a promover? Non. Estou convencido que non. Non foi hasta agora e non é, parece ser ese o camiño. E, bueno, comentabas tamén o do coche eléctrico, non? Que tamén se está impulsando. A ver, a maior parte do consumo de petróleo en concreto é para mover o transporte, sexa o transporte terrestre ou o transporte aéreo ou marítimo, que consumen fundamentalmente derivados do petróleo e hai os problemas que hai co petróleo. Dentro desas formas de transporte, o que máis enerxía derivada do petróleo utiliza é o transporte privado por estrada. Ese é o que máis se utiliza. Transformar o sistema de transporte cara a outro modelo distinto podería ser unha boa forma de reducir a demanda enerxética. O que ocurre é que entre buscar un modelo de transporte eléctrico baseado no transporte particular por estrada e outro tipo de transporte eléctrico, que poderá ser, por exemplo, colectivo, pois hai unha diferencia importante. Tanto no custe enerxético, no custe material de sustituir toda a flota de automóviles por unha flota de automóviles eléctricos, que ademais seguramente ni siquiera serían asumibles por gran parte da poboación, ou construir unha rede de transporte eléctrica de outro tipo. Aquí mesmo, nesta facultade, ao lado da cafetería, hai unha foto dun tranvía de Vigo. Está ali. O sea, cando fomos a cafetería, hai unha foto do tranvía eléctrico en Vigo. Había transporte eléctrico en moitas cidades en Galicia e en moitos lugares do mundo sigue habendo, etc. Ese é un modelo de transporte eléctrico. É un modelo de transporte eléctrico. Un modelo de transporte eléctrico que pode mover grandes cantidades de persoas e se fai ben. O transporte privado en coches eléctricos, se o seguimos utilizando como agora, pois si moverá moitas persoas e hai moitos coches. Pero temos custes importantes. Que se está financiando? O transporte eléctrico privado en coches. Eso que está financiando por parte das administracións públicas. Por que o fai? Bueno. De todos modos, dado o caro que sale un coche eléctrico, incluso as subvencións, a maioría da poboación que paga esas subvencións non as pode utilizar. Eses coches van a unha ente económica determinada. E o litio vai acabarse pronto, ademais. Que? E o litio despois vai acabarse pronto. E esa é outra parte, que o litio e o cobalto, os materiales que se necesitan para as baterías, pois tamén son materiais escasos, son baterías moi costosas. Hai un problema tamén nas recargas, nos puntos de recarga, o tempo de recarga, as colas que se forman de 3-4 horas para recargar un coche. Agora, polo visto, ti desto sabes máis que minha, por suposto, que as novas baterías que xa se poden facer recargas en pouco máis de 10 minutos ou algo así, pero que esas baterías se queiman rapidísimamente, non? Claro. Iso é termodinámica pura. Canto máis rápido cargas a batería, menos dura. Iso é termodinámica, nada máis. Mira, non sei que me... Quería facer, deixar na mesa para debatir un poquinho. Eu creo que o crecemento é o talismán do sistema que temos, o sistema capitalista, o monopolio global e imperialista. É especulativo, é dicir, cortoplacista. Eu leí un economista tamén